A empresa Atendecar SL foi finalmente escollida entre todas as ofertas presentadas para facerse co contrato do Servizo de Axuda no Fogar por un importe de 1,6 millóns de euros anuais. A duración do mesmo será de 3 anos, con posibilidade dunha prórroga. Na actualidade o servizo conta cun total de 220 persoas usuarias, polo que, en palabras da propia alcaldesa María San Pedro, trátase dun servizo indispensable para o municipio. Un contrato indispensable para o cuidado dos nosos maiores, para o cuidado das persoas con dependencia, con necesidades especiais. Esta adxudicación ven logo de un proceso de meses no Departamento de Contratación e ascende a un prezo total anual de 1.626.875,73 euros. É un contrato que ten unha extensión de 3 anos e cunha posibilidade de unha prórroga de un ano ata un máximo de 4 anos. Entonces, é en favor da empresa Atendecar. Esta é a empresa tamén que está atendendo actualmente aos usuarios do noso municipio. Na sesión tamén se abordaron varias mocións, unha delas presentada polo BNG, relativo ao tratamento das colonias felinas. Foi emendada polo equipo de goberno, ao ver ampliada a contía destinada a tal fin ata os 9.000 euros, mediante un convenio con Callejeros Barbanza, e que foi aprobada co apoio unánime de todos os grupos presentes. Tamén foi aprobada por unanimidade outra moción do Partido Socialista, na que solicitaba a construción dunha pasarela na Praia do Prado, na parroquia de Corrubedo, que o Executivo tamén emendou, ao comprometerse a estudar a viabilidade do proxecto. No pleno tamén se levou a proposta do nomeamento de representantes do Consello Escolar Municipal e aprobouse tamén unha moción de urxencia presentada polo equipo de goberno de condena aos actos desenvolvidos o pasado venres pola Organización Xuvenil Galiza Nova no monolito da Praza do Centenario.